A rehabilitación integral do Colexio Praia Xardín en Boiro estará rematada a comezos do 2027. Así o confirmou o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, na visita que hoxe realizou os traballos. A actuación ten un custo de 1,1 millóns de euros. Que tal? Moi boa noite. De seguido damos máis detalles desta importante obra antes titulares. Falece un traballador na Escola Naval de Marín. A vítima quedou atrapada ao emborcar o camión que conducía. Non se puido facer nada por salvarlle a vida. Un médico foi agredido este domingo por un paciente no PAC da Parda. Dende a dirección da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés condenan o ataque e apuntan a súa tolerancia cero ante calquera violencia. O Executivo rianxeiro adxudica o proxecto de remodelación da zona deportiva situada a carón do campo de Arriba. A actuación a desenvolver conta cun orzamento total de preto dos 50.000 euros. As tabernas protagonistas da Feira Franca 2026. A cita celebrarase os días 4 e 5 de setembro, cumprindo 25 anos. Valga remata o seu agosto gastronómico co show Cooking Universo Anguía. O chef Alex Iglesias volveu demostrar a versatilidade deste peixe. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos a información sobre a visita de Román Rodríguez ás obras do Colexio Praia Xardín de Boiro. O conselleiro de Educación visitou esta mañá as obras de rehabilitación integral que se están a acometer no Colexio Praia Xardín de Boiro. A actuación cun investimento de máis dun millón de euros suporá a mellora da eficiencia enerxética cun aforro próximo ao 40%. Román Rodríguez supervisou o avance das obras no CEIP Praia Xardín de Boiro consistentes na mellora da eficiencia enerxética. Educación destina máis dun millón de euros a esta actuación que, ademais do illamento da fachada e sustitución das cubertas, contempla a renovación de carpinterías e luminarias en toda a instalación. Unha intervención de eficiencia enerxética que vai a renovar prácticamente ao 100% este edificio cunha nova fachada de xate que supón un gran aillamento, unha gran sensación térmica pois moi positiva, cambiando tamén, as cubertas, que as luminarias, en definitiva facendo unha serie de intervencións que van a deixar o colexio prácticamente como novo, non? Son medidas de eficiencia enerxética que van tamén supor pois a unha reducción dos consumos pois moi importante, estamos falando aproximadamente dun 30% de aforro de consumos enerxéticos e que é unha proba máis de que durante o verán, estamos aínda no verán, aínda que estamos xa moi perto do inicio do curso, pois neste caso a Consellería de Educación está desenvolvendo pois un número significativo de proxectos e de intervencións na intensa rede ou na extensa rede de centros públicos que temos en Galicia. A Consellería conta con máis de 1.600 edificios. Está previsto que a actuación estea rematada a principios de 2027, co que a comunidade educativa deberá convivir cos traballos durante parte do curso académico. O alcalde de Boiro aproveitou a visita do conselleiro para trasladarlle as necesidades que presentan outros centros educativos do municipio. A demanda histórica por parte do Concello e da comunidade educativa do arranxo deste edificio. Señalar que en Boiro temos 7 centros educativos tamén con deficiencias, aproveitar a ocasión que está aquí o conselleiro e máis o xefe territorial para comunicarlle esas deficiencias que temos noutros centros, pero bueno, agradecer ao conselleiro pois a inversión que se vai facer neste colexio e que vai redundar na mellora educativa dos nosos nenos e nenas de Boiro. Esta actuación enmárcase no plan de renovación de centros que acomete a Xunta durante este verán, con máis de 350 intervencións en toda Galicia. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores.
ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Na súa visita a Boiro, o conselleiro referiuse tamén ás previsións de reforzo de profesorado para o presente curso. Galicia contará con 900 mestres máis en secundaria, dos cales 150 estarán dedicados á atención á diversidade. Máis profesores e menos alumnos. Así arrancará en Galicia o curso académico, onde destaca a baixada de matrícula en todos os niveis, incluído o bacharelato. Este curso é onde por primeira vez o descenso de alumnos se dá en bachillerato. Falta coñecer FP, o prazo se remata en setembro, pero temos unha reducción en obrigatoria e en bachillerato en torno a 4.600 que se acomoda a dos anos anteriores, e iso ficha unha dinámica descendente pese a que cada vez temos maior número tamén de persoas estranxeiras nas nosas aulas, que compensa un pouco a perda natalista, non? A pesar da caída do alumnado, a Xunta aposta polo mantemento das aulas e o reforzo de persoal, coa incorporación de 900 profesores en secundaria. Pese a isto, temos un mantemento das unidades educativas, é dicir, dos grupos educativos. Estamos aproximadamente en 12.000 en Galicia. Fomos capaces de salvar nos últimos 3 anos, cas medidas que se puxeron en marcha co acordo sindical, en torno a 800 unidades. Non é un dato nada menor. Se non se houbera adoptado ese acordo, digamos, teríamos que ter pechado 800 unidades. Fomos capaces de salvarlas con ese acordo, e incrementamos o número de profesores, como acabo de dicir agora mesmo, con 900 profesores máis, en torno a 900. Temos que pechar aínda FP para saber o número exacto, 900 profesores máis, fundamentalmente no ámbito de secundaria. Imos con sucesos. Esta mañá faleceu un traballador na Escola Naval Militar de Marín. Foi ao redor das 10 da mañá cando o 112 Galicia recibía o aviso dun particular sobre o accidente. Contaba que o camión que conducía o home emborcou, quedando atrapado. A propia testemuña apuntara a posibilidade de que a vítima estivera falecida. Así, ata o punto, desprazáronse efectivos do Servizo de Urxencias Sanitarias de Galicia 061, os bombeiros do Morrazo, a Policía Nacional e a Garda Civil. A pesares da intervención dos servizos de emerxencias, non foi posible salvarlle a vida e só puideron certificar o seu falecemento. Tolerancia cero ante calquera tipo de violencia é a postura da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés tras a agresión a un médico residente no PAC da Parda, na capital pontevedresa. A dirección manifestou o seu máis firme rexeitamento e repulsa ante o episodio sufrido por un MIR de primeiro ano. Os feitos tiveron lugar o pasado domingo 23 de agosto, pasadas as 6 da tarde, cando un usuario atendido por unha reacción alérxica amosou unha actitude violenta, empurrando o profesional e proferindo ameazas e insultos ao resto do equipo sanitario. A rápida intervención dos profesionais do Centro de Saúde e das Forzas de Seguridade permitiu a inmediata intercepción do home por parte da Policía Nacional nos arredores deste dispositivo asistencial. Tras a súa detención por un delito de agresión a persoal sanitario, o caso derivou na celebración dunha vista previa nos xulgados de Pontevedra, onde o médico agredido tamén prestou declaración. A xerencia da área sanitaria amosou o seu apoio facultativo e o conxunto do persoal do PAC da Parda, poñendo a súa disposición todos os recursos xurídicos e de apoio institucional. Compre lembrar que ao longo do pasado ano 2025 a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rexistrou un total de 116 episodios de violencia externa a persoal sanitario e non sanitario, 35 de índole física e 81 de carácter verbal, entre ambos os dous distritos de saúde. O incendio dun vehículo abandonado no barrio de Mollabao, en Pontevedra, reaviva as protestas da veciñanza. A súa asociación veciñal puxo o suceso como exemplo do descoido e da falta de mantemento que sofre a zona. Non en van, o vehículo, un Seat Ibiza, permanecía abandonado dende o pasado mes de abril baixo a ponte da AP9 e aseguran dende o colectivo a situación era coñecida polo Concello dende había meses, trasladada en varias ocasións, tanto verbalmente como por escrito. Os
veciños advertían tamén de que xeraba un risco para a seguridade, a salubridade e o medio ambiente. Ademais, dende a asociación sinalan que o coche fora trasladado ao barrio polos servizos municipais dende o campo da Torre, onde fora abandonado orixinariamente ata o punto no que ardeu baixo a ponte da P9 en Mollabao. Agora, tras o incendio do coche o pasado domingo, alertan do perigo que supoñen os residuos xerados pola combustión e pola súa extinción. A asociación denuncia que a auga utilizada para sofocar o incendio e os restos arrastrados discorren cara ao rego da Fonte Santa, que desemboca na ría de Pontevedra. Despois deste episodio, o colectivo alerta da existencia de outro vehículo abandonado e de máis residuos, como sofás ou mobles vellos que se atopan na mesma parcela. Ante o risco que supoñen, reclaman a súa retirada inmediata e a limpeza integral da parcela e da contorna do rego, así como a comprobación de posibles verteduras. Tamén demandan a elaboración dun plan municipal para localizar e tramitar os vehículos abandonados antes de que se deterioren no espazo público. A Xunta mantén alerta por escaseza de auga no río Lérez. Así o decidiu a Oficina Técnica da Seca na reunión que celebrou esta mañá. Segundo explican dende a Xunta, as chuvias dos últimos días aínda non tiveron reflexo nos indicadores empregados para a avaliación. Polo tanto, o seu impacto non se poderá analizar ata a vindeira reunión. Ademais, os técnicos explican que nos datos a día 24 de agosto aínda non se observa ningunha recuperación das reservas. E lembran que o Plan Especial de Seca de Galicia Costa contempla que para levantar unha alerta é precisa unha recuperación suficientemente consolidada dos indicadores, polo que un episodio puntual de chuvia non ten por que implicar o fin automático das restricións. Así, ao manterse a alerta por escaseza de auga, mantéñense tamén as restricións nos concellos da Conca do Lérez, dirixidas a reducir o uso de auga potable cando non sexa imprescindible. O PSOE reclama unha solución urxente que garanta a auga potable no colexio Santo André de Xeve, en Pontevedra. A formación reclama ao Concello que sente coa comunidade de augas e peche un acordo que permita dotar o centro dunha subministración pública. Unha boa solución, esperamos un tempo prudencial a que ese acordo se pudese materializar coa comunidade de augas, pero atopámonos unha vez máis a escasas semanas, a 2 semanas de que empece o curso escolar, o colexio de Xeve segue sen auga, o pozo segue contaminado con manganeso e os alumnos e alumnas, en definitiva, e a comunidade educativa sen abastecemento de auga no centro. Por tanto, o que queremos facer é trasladar o noso apoio á dirección, á AMPA e á comunidade educativa do CEIP Santo André de Xeve e, sobre todo, urxir ao Goberno Municipal, urxir ao BNG e urxir particularmente ao concelleiro Xaquín Moreda a que poña todo en riba da mesa para chegar a un acordo coa comunidade de augas e para abastecer de auga potable de maneira urxente ao CEIP Santo André de Xeve. Pedimos basicamente a Xaquín Moreda que exerza como concelleiro que non omita as súas funcións, que atenda as chamadas da comunidade de augas de Santa María e que busque a solución que é a máis coherente das que estaban en riba da mesa e que acete ou que se poña a falar polo menos coa comunidade de augas de Santa María e que poña por fin solución a esta problemática que levan non meses e non anos padecendo este colexio. A situación denunciada polos socialistas faise eco das reiteradas queixas que lles veñen trasladando tanto a dirección como a AMPA do Colexio de Infantil e Primaria de Santo André de Xeve. Non obstante, aínda que o centro carece de auga potable dende hai anos, a problemática agravouse máis dende hai aproximadamente un ano. O colexio non tivo traída de auga nunca e abasteceuse sempre a través dun pozo que tiñan as propias instalacións. Pero dende hai un tempo as analíticas da auga dan uns niveis altos de manganeso, o que fai que non sexa potable nin apta para o consumo humano. A solución que se puxo sobre a mesa foi chegar a un acordo coa comunidade de augas de Santa María de Xeve para subministrar o colexio, do mesmo xeito que se fai co resto da veciñanza. Pero as propostas da entidade aínda non tiveron resposta por parte do goberno local. Por iso, os socialistas urxen o Executivo a que tome medidas para resolver a falta de auga potable no centro a 2 semanas do inicio do curso.
O PSOE do Porto do Son mostra a súa preocupación pola situación económica do concello. A denuncia dos socialistas prodúcese despois de que o equipo de goberno levara a pleno unha operación de crédito a longo prazo por un importe de preto dos 550.000 euros para financiar diferentes obras e investimentos municipais. Están de acordo coa realización de moitas das actuacións que van ser executadas, como varios proxectos de saneamento e melloras viarias, a renovación do Parque Infantil de Nebra ou a cuberta do consultorio de Portosín e da Casa da Cultura de Caamaño, pero difiren no modelo de financiamento. Non entenden a necesidade de ter que recorrer a un préstamo bancario cando o concello conta cos orzamentos máis elevados da súa historia, ou que se suma a importante suba de taxas municipais rexistradas nos últimos anos. Piden, polo tanto, información clara e transparente sobre o estado das contas municipais. Denuncia parecida fai o Partido Popular en Vilagarcía, que acusa o alcalde Alberto Varela de hipotecar a vila durante 16 anos. Faino tras analizar os datos da conta xeral do exercicio de 2025 e o expediente de contratación dun novo préstamo a longo prazo por valor de 4,1 millóns de euros. Para a voceira Ana Granja, a liquidación orzamentaria evidencia a parálise e incapacidade do Executivo local para transformar as contas en obras reais. El problema del gobierno, como digo, no es que no tenga dinero o recursos, es que no llega a tiempo para convertirlos en inversiones, en obras y en hechos. Nos parece además especialmente sangrante que Alberto Varela y sus compañeros de gobierno soliciten ahora este préstamo, que es por puro tacitismo electoral, y vayan a hipotecar la economía y la autonomía y la capacidad financiera de las próximas 4 corporaciones municipales. Segundo os datos da conta xeral, na liquidación de 2025 dun montante definitivo de 21,8 millóns de euros consignados para investimentos, só se executou ao redor do 17%, 3,7 millóns de euros. Sobre o préstamo de 4,1 millóns de euros, Granja sinalou que o período de amortización é de 16 anos, cun sobrecusto directo en intereses de 1,3 millóns de euros. A intención do goberno local é aprobar a súa contratación no pleno que se celebrará mañá. Por outra banda, a voceira popular sinalou tamén que o informe de intervención alerta formalmente do abuso da contratación directa por parte da alcaldía e obriga ao rexedor a aprobar un plan de acción en 3 meses para corrixir esta situación. Pola súa banda, os populares defenden que un goberno responsable debería planificar xa os orzamentos do 2027 para telos en vigor dende o 1 de xaneiro. Deste xeito, aseguran actuacións como a residencia para maiores, a demolición das naves do ramal ou o asfaltado mellora de viais rurais poderían acometerse mediante partidas ordinarias. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. Vilagarcía reordena o tráfico na contornada a Praza de Abastos pola nova fase das obras de saneamento. Será a partir do vindeiro 2 de setembro. Os traballos van dirixidos a pasar baixo o leito do río do Con un colector para conectar a rede co tanque de tormentas situado na desembocadura. A actuación fará necesario ocupar o último tramo do Paseo García de Caamaño, o que discorre entre o río e a Praza da Verdura, o que obriga o Concello a reordenar a circulación rodada pros labores de carga e descarga do mercado municipal, así como a trasladar media dúcia de ambulantes que se emprazan habitualmente nese espazo. A zona directamente afectada pola intervención será o tramo de García de Caamaño, comprendido entre a intersección con Valle Inclán e aproximadamente a metade da nave da Verdura. Ao cortarse o acceso rodado dende esta avenida, o tráfico para carga e descarga deberá realizarse bordeando o edificio principal do mercado,
Prado, accedendo dende Alexandre Bóveda ao lateral da praza na intersección de Arcebispo Lago e saindo polo corredor entre as naves do Peixe e da Verdura. Este será o sentido único no que poderán circular os concesionarios. Os postos ambulantes afectados polas obras trasladaránse ao aparcadoiro posterior da Praza da Verdura, apenas uns metros do seu lugar habitual. Estes cambios manteránse mentres dure esta fase dos traballos, previsiblemente un mes, segundo manifestaron os responsables de Petrolam, a empresa encargada das obras. O Executivo rianxeiro vende a adxudicar o proxecto de remodelación da zona deportiva situada a carón do campo de Arriba. A actuación a desenvolver cun orzamento total de preto dos 50.000 euros incluirá a creación dun circuito de calistenia e unha pista deportiva. Pro financiamento das obras, o Concello recibiu tamén unha axuda da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes por un importe duns 34.000 euros. Dende o equipo de goberno destacaron a importancia desta actuación que virá a satisfacer unha bella demanda da veciñanza debido á falla deste tipo de espazos na localidade. A Deputación da Coruña vende convocar a sexta edición do Premio de Boas Prácticas en Servizos Sociais. A iniciativa ten como principal finalidade recoñecer o traballo que desenvolven as entidades sociais da provincia na defensa dos dereitos da cidadanía, na atención aos colectivos máis vulnerables e na mellora do benestar das persoas e das comunidades. A convocatoria da sexta edición do Premio de Boas Prácticas en Servizos Sociais, que ven de publicarse no Boletín Oficial da provincia, conta cunha dotación económica duns 42.000 euros e establece dúas modalidades. A primeira premiará 5 proxectos con 7.000 euros cada un, mentres que a segunda recoñecerá tamén con esta mesma dotación económica a traxectoria dunha entidade que destaque polo seu labor no ámbito dos servizos sociais. Os premios aos proxectos distribúense en 5 categorías: investigación científica no ámbito dos servizos sociais, iniciativas no ámbito rural, persoas maiores, discapacidade e dependencia, familia, infancia e adolescencia e inclusión social. Poderán concorrer á convocatoria as entidades en ánimo de lucro do ámbito dos servizos sociais que desenvolvan a súa actividade na provincia da Coruña e estean inscritas como entidades de iniciativa social no Rexistro Único de Entidades Prestadoras de Servizos Sociais da Xunta de Galicia. O prazo para presentar candidaturas estará aberto do 1 ao 30 de setembro. Ribeira acollerá os días 4 e 5 de setembro o primeiro curso de investigación transnacional en obesidade. O evento, que contará tamén cunha gala benéfica, foi presentado esta mañá pola alcaldesa María San Pedro e representantes da Sociedade Española de Obesidade, entidade organizadora. O Auditorio Municipal de Ribeira será escenario os días 4 e 5 de setembro do primeiro curso de investigación translacional en obesidade do Laboratorio a Práctica Clínica, organizado pola Sociedade Española de Obesidade. O evento, dirixido a profesionais da saúde e tamén a público en xeral, contará coa participación de destacados especialistas na materia para poñer o foco en como a obesidade se foi consolidando como unha enfermidade crónica. Vamos a reunir aquí en Ribeira a distintos especialidades médicas, distintos profesionales de la salud, porque al igual que la obesidad no se produce en un solo órgano, tampoco se ve en una sola consulta médica o en una sola especialidad médica. La obesidad es una enfermedad muy compleja, es una enfermedad crónica, y es necesario conocer muchísimos aspectos de esta enfermedad para poder tratarla. Para llevar a cabo esta jornada, con la colaboración de la Consellería do Mar de la Xunta de Galicia, el Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, el IDIS, el Centro de Investigación Médica de la Universidad de Santiago de Compostela, el CIMUS, y el Centro de Investigación Biomédica en Red, Fisiopatología de la Obesidad y Nutrición, el CIBER-OBN, del Instituto de Salud Carlos III de Madrid. También contamos con la colaboración de diferentes empresas de la industria farmacéutica y alimentaria, especialmente las empresas locales de alimentación, las conserveras que tenemos en nuestro entorno local, que han recibido la propuesta con enorme interés y han querido contribuir a hacerlo posible. Dende o Concello, que colabora na organización do Congreso, destacaron o feito de poder acoller un evento destas características. E nos o acollemos con moitísimas ganas desde o principio, precisamente porque nos ilusiona ver
como mulleres avanzan nun tema tan importante como é a saúde e a investigación. E tamén porque nos parece interesante traer ao territorio pois todas esas solucións, todos esos avances, toda esa digamos, o que é o coñecemento, traer aquí o coñecemento, o que uns poidan aprender de outros e, sobre todo, como decían xa as miñas antecesoras na palabra, que non só se quede pois nun encontro de profesionais que coñecen a parte interna, a columna vertebral do que é pois a investigación, sino que eso tamén o traslademos ao público en xeral, non? Pero o Congreso incluirá tamén unha gala benéfica a favor da investigación sobre a obesidade o día 4 de setembro, a partir das 8:30 no Auditorio Municipal, coa participación da boticaria García e Javier Butragueño, ademais das actuacións da Asociación Alfaia e do Taller Alecrín. Cambados foi hoxe parada dunha unidade móvil da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue. Na praza do Concello e durante todo o día os cambadeses puideron volver demostrar a súa solidariedade. Non en van, o ano pasado o municipio acadou unha taxa de 57 doazóns de sangue por cada 1000 habitantes, cun total de 793 doazóns, cifra que supera a media galega, situada en 39 por cada 1000. De doazón de sangre tan necesaria, sobre todo en estos días de verano, donde los enfermos no se van de vacaciones, que necesitan todos los días su transfusión de sangre. Necesitamos diariamente 400 donaciones de sangre al día para poder satisfacer todas las demandas de los hospitales, y Cambados es uno de los pueblos de la comarca que más nivel de donaciones tiene, por lo que estamos muy agradecidos. Quero tamén poñer en valor que Cambados é un dos municipios que un dos índices máis altos de doazón por habitante, é algo que a nós como gobernantes nos fai sentir orgullosos e o que vamos tamén a colaborar aportando a noso graiño de area. Neste caso vamos a donar sangue tamén. As tabernas serán as protagonistas da Feira Franca deste 2026. Pontevedra última os preparativos para unha das últimas grandes celebracións do seu verán. A 25ª edición da cita desenvolverase os días 4 e 5 de setembro, un cuarto de século que arrancará cun gran espectáculo inaugural a cargo de Pablo Méndez. Será o venres ás 10 da noite e mobilizará un equipo de alrededor de 100 persoas, incluídos 30 artistas. A Feira Franca é, obviamente, 25 anos non se fan por casualidade, se fan porque hai unha participación moi activa, non, de toda a ciudadanía de Pontevedra, que ten esta data como unha data especial, mesmo para a xente que non está en Pontevedra, que está fora. A xente que está fora, pois, casi sempre que pode, pois ven a Pontevedra no Nadal, ven a Pontevedra tamén na Preguina e ven a Pontevedra tamén na Feira Franca, non? E trae a moita xente, como unha romería urbana, non? Se trata de que todo o mundo este aí, que veña a visitarnos, pero tamén que participativamente, xantando e ceando no espazo público, non? A complexidade deste espectáculo é sorprender os pontevedreses que van ano tras ano aquí e que este ano vexan algo distinto ao ano anterior, totalmente, e ademais que, bueno, digan, wow, isto estuvo mellor que o ano pasado, ou polo menos igual, non? Entonces, o ano pasado creo que deixamos o pabellón bastante alto e este ano trouxemos un número que ten unha complexidade bastante grande que nunca foi visto en Pontevedra nin feito por aquí, e penso que en moi poucos sitios se montou unha estructura deste tipo en exterior para facer un espectáculo deste tipo. Na Feira Franca deste 2026 participarán máis de 100 establecementos de hostalería e haberá entre 160 e 164 espazos autorizados para comidas e ceas no espazo público. O mercado medieval contará con preto de 100 postos de artesanía e 47 de alimentación, distribuídos por un que se amplía este ano cara a Alameda. A ocupación hoteleira na comarca atopase o 100% con reservas feitas dende hai 4 meses. O tema central deste 25 aniversario serán as tabernas, destacadas polo alcalde como espazos de cohesión, relación social e unión comunitaria. Entre as principais novidades figura a recuperación da cervexa artesanal do convento de San Bieito, anterior ao ano 1467, unha iniciativa do actual párroco de Lérez que traerá
traerá de volta este produto á feira. No eido organizativo ante o peche do edificio principal, a planta baixa da Casa Consistorial converterase no hospital de campaña pro operativo especial sanitario, que contará con médicos, profesionais de enfermaría e ambulancias distribuídas de xeito estratégico por todo o mapa da festa. Valga despediu onte o seu agosto gastronómico 2026 e fixo coa Anguía como protagonista absoluta. O chef Alex Iglesias converteuna en protagonista de pratos salgados e doces nun show cooking bautizado como Universo Anguía. A actividade volveu esgotar todas as prazas dispoñibles. Tosta de pan de cea con anguía e guacamole de aguacate e mandarina, anguía afumada sobre crema de pataca de Galicia, arroz meloso con anguía e grelos e como colofón tarta de Santiago con maza e anguía caramelizadas. Este menú leva o selo do cociñeiro Alex Iglesias, que onte o preparou durante o show cooking Universo Anguía. Vamos facer 4 platos e os 4 van levar anguía, que é a parte primordial do evento de hoxe. Hai 8 días viñamos outra vez, excelente, fixo 3 platos aí moi chulos, vamos a ver hoxe, a ver como sale, eu penso que sí, vai salir moi ben. Pois a verdade é que as 3 están riquísimas, pero bueno, se teño que decantarme por unha, que decántome pola primeira, vamos, sin dúbida ninguna, a tosta, sí, a tosta esa, con aguacate e cítricos, a verdade que está moi boa. O fumeiro, o fume da anguía dalle, non sabe a mandarina, non sabe a aguacate, o conjunto que sabe a fume, a anguía fumada. Está, falábamoslo antes, que dixamos, bueno, esta mezcla así fría, o aguacate, botaba un pouquiño. Increíble. O obxectivo era demostrar a versatilidade deste peixe, meta cumprida, mesmo cunha sobremesa coa anguía como protagonista. Levo 3 anos, o primeiro ano puxeron ese reto que o segundo ano tiña que levar un postre con anguía e agora xa vai ser sempre un postriño con anguía, tene que haber. O show cooking de onte foi a última actividade do agosto gastronómico organizado polo Concello de Valga. Repetiu o éxito das propostas anteriores, colgando o cartel de completo. Tras a pandemia, que inventamos así algo como non se podía facer grandes masas, digamos, de xente, pois o show cooking inventamos así para reducir os grupos e que a xente pudera asistir e que a anguía seguira estando aí presente, que non se lle dera, sabes, que non acabara eso aí. Está completo, normalmente complétanse todos, hai listas de espera, creo que neste tamén había, e nada, pois eso, a xente que ten moi boa acollida. Pero a anguía continuará reclamando o seu trono gastronómico dende Valga. O sábado o Parque Dios Mosquera acollerá a 36ª edición da Festa da Anguía e Mostra da Caña do país. Sábado, digamos, o día 29, que é a festa principal, onde lo damos todo, e aí Alex volverá a estar tamén, que as tapas á noite, onde se degustan, creo que son 4 tapas, 4 cócteles, entonces comemos, bebemos e, por suposto, bailamos todo o que queiramos. Unha oportunidade para pasalo ben e para seguir coñecendo as posibilidades culinarias destes dous grandes produtos. Boiro acollera este vindeiro sábado a quinta proba do Circuito Provincial de Piragüismo. Na cita organizada polo Club Piragüismo Rías Baixas daránse cita ao redor duns 300 regatistas chegados de diferentes clubs de toda a provincia da Coruña. Esta mañá presentábase en Boiro a quinta das 6 regatas que integran este ano o Circuito Provincial de Piragüismo da Deputación da Coruña. A proba, que está organizada polo Club Piragüismo Rías Baixas, terá lugar este sábado, a partir das 4 da tarde, na praia de Barraña. Nela tomarán parte ao redor duns 300 regatistas, chegados dende diferentes clubs de toda a provincia, pertencentes ás categorías de prebenxamín a cadete, tanto masculina como feminina. Empezaremos a regata ás 4 da tarde, cas primeiras categorías, que son as categorías prebenxamín e benxamín, e alargarase hasta as 7:30 aproximadamente, que serán as últimas regatas, que serán as categorías máis maiores, que son as categorías cadetes. Para as categorías inferiores, hasta infantil, terá unha distancia de 1.500 metros, e para as categorías infantís e cadetes terá unha distancia de 3.000 metros. Dende o Concello, que colabora na organización, valoraron moi positivamente o feito de poder acoller en Boiro este tipo de competicións.
e aproveitouse tamén a presentación para destacar a traxectoria deportiva do club nestes últimos anos. É unha xornada de deporte e de piragüismo que esperemos que todo transcurra. Evidentemente, o que máis nos preocupa sempre é a climatoloxía, porque falamos de nenos pequenos e tal, para que a prova se dispute con seguridade, non? Que creo que así vai a ser. Quero lle dar a noraboa, estamos moi orgullosos do traballo que está a facer xa durante tanto tempo o Club Piragüismo Rías Baixas. Acaban de acadar a clasificación para o vindeiro mundial en China de barco dragón outra vez, xa foi campeón desa modalidade, campeón do mundo, que logo se di, e bueno, creo que se clasificaron hasta 9 deportistas do Piragüismo Rías Baixas, 7 masculino e 2 femenino. Ata aquí chegou o informativo de hoxe. As novas do día volven mañá con máis actualidades. Sexan felices.